Comezamos no recibidor e imos a ir movéndonos polas casillas e podemos facelo cara aos lados, cara calquera dos dous, cara arriba ou cara abaixo. O que non podemos facer é movernos en diagonal. Ademais, para contar, empezamos a contar sempre na seguinte casilla, non na que xa estamos. Por exemplo, se eu estou no recibidor e digo hai que moverse 4 casillas, pois comezarei ou no cuarto da colada, ou no pasillo, ou no garaxe, non no recibidor. Ademais, como se pode mover para os lados, podedes volver cara atrás no recorrido. Por exemplo, se eu digo contamos 4, estamos aquí, entón podemos facer 1, 2, 3 e 4, é dicir, pódese volver hacia atrás. Así que, se xa está claro, imos comezar. Primeiro, terás que moverte 5 casillas. Recorda que comezas no recibidor. 1, 2, 3, 4, 5. De acordo? Entón, eu agora vou descartar a despensa, o baño, a galería e o balcón. Seguro que non estabas en ningún deses lugares. Vale, agora, desde onde estabas, vas ter que moverte 3 casillas. Recorda non contar na que xa estás. 1, 2 e 3. Estás listo? De acordo. Agora descarto o cuarto da colada. Creo que tampouco estás no garaxe. Na cociña me parece que tampouco. E tampouco creo que estés no despacho, nin no xardín. Agora, desde onde estás, volves a moverte 3. 1, 2, 3. Pois agora creo que non vas estar no recibidor, creo que tampouco no comedor, e penso que no cuarto de estudo tampouco, así que xa só nos quedan 4 opcións. Agora vas ter que moverte só unha casilla. Estás? Pois eu agora, facendo a miña maxia, sospeito que non estás no pasillo, tampouco no salón, nin na terraza. Polo tanto, tes que estar na habitación. Adiviñei?